Vou vos presentar aquí a Eduardo Santiago, que é un escritor desta novela que estiveste lendo, e que, de entrada, é unha novela que ten dúas cousas importantes. Unha é estar escrita en galego, que obviamente esa é unha limitación moi importante de cara ao mercado, por tanto, sai un paso importante nun escritor escribir en galego, e outro é escribir unha novela de ciencia ficción, cal é un acto xa completamente suicida, porque a ciencia ficción neste país non ten unha categoría recoñecida. Podemos buscar nunha biblioteca e ver que non hai demasiados libros de ciencia ficción. A ciencia ficción é unha rama da literatura, unha rama un tanto especial, porque permítenos reflexionar sobre os avances científicos e tecnolóxicos. Eu comentaba ya a Eduardo que, probablemente que teñamos que recomendar as obras de ciencia ficción, pois somos os profesores de ciencia, de tecnoloxía, de antropoloxía, buscando un pouco a rama científica. Neste país pagamos un prezo moi grande por unha tradición educativo-cultural que é a división entre letras e ciencias. Iso xa está completamente superado, non existen as letras, non existen as ciencias. Vos o ano que ven teredes que escoller entre bacharelato social e bacharelato científico, pero iso non se corresponde coa realidade. Non existen as ciencias, non existen as letras, o que existe é a cultura. A ciencia ficción pretende, como toda arte, reflexionar sobre a nosa sociedade, sobre a nosa cultura, e faino con unhas ferramentas distintas de outras variantes da literatura. Imos ter aquí un rato de escuchar a Eduardo e logo tenedes a vosa oportunidade de facer preguntas sobre o libro. Para todos, yo Dani, pues iso, a novela é unha novela de ficción científica e algunha xente pregúntame por que ficción científica, sobre todo a xente que me coñece, non? Por que escribir ficción científica, non escribo como outros autores que está de moda ahora escribir sobre a realidade, sobre o entorno, a vida, a sociedade na que vivimos, non? Precisamente a ficción científica o que permite reflectir ideas sobre a sociedade na que vivimos de cara ao futuro, ideas que nun tempo pasado pois xa non se poden incardinar porque non xa está feito. O tempo pasado xa o temos feito, xa está rematado. Entón, a forma de reflectir ideas novas, ideas de futuro, pois é proxectar cara ao futuro como poderá ser a nosa sociedade. Entonces, eu na novela o que pretendía era, aparte de contar unha historia que fose interesante, que gustase de ler, que enganchase o lector, sobre todo ao lector de idades máis curtas, da mocidade, pois, aparte de encardinar un argumento que fose coherente, que tivese un fío conductor, pois interesábame meter aí no fondo da novela determinadas ideas que nos levaran, que nos permitisen reflexionar sobre o mundo no que vivimos e cara onde vamos e como poderíamos mellorar o futuro. Nese sentido, pois iso, a 2044 é, aparte de unha novela de ficción científica, é unha novela de ideas, non? Ou iso, por lo menos, foi o que eu pretendí, non? Meter aí todas as ideas que a mí me andaban dando voltas na cabeza nesa novela. Hai un aspecto que vos da novela que vos chega moi de preto, que é a visión da educación cara ao futuro, non? Os que lestes a novela xa sabedes de que vai. A educación tal como a vexo eu dentro de 30 anos, para os que non a lestes, pois, podo deciros así en unhas pinceladas, que a educación que temos agora, o sistema educativo, pois, como decía Dani tamén, está moi compartimentado, hai ciencias, hai letras, está moi limitado por las asignaturas. Entón, eu que imagino é un sistema informático
onde un programa informático onde estaría todos os coñecementos e todo o que o alumnado precisa coñecer para desenvolverse como persona. Entón, o sistema non precisa de escola, non precisa un profesor que este ensinando, sino que é o propio alumno o que aprende el solo na casa, co seu ordenador e co programa. Este sistema ten unhas limitacións, que ten, como todos os avances, ten os seus pros e os seus contras. Un dos problemas que se formulan con este sistema é o problema da socialización, porque nas escolas facemos amigos, temos contactos uns con outros, nos amizades, hai un contacto directo que, desta forma que eu formulo para o ano 2044, perdese, non? É dicir, un que está estudando solo na casa co seu ordenador, en teoría deixaría de ter contacto cos seus amigos e cosas. Entón, tratei de salientar ese defecto, organizando grupos, organizando tarefas que se farían en grupo e reuníndose os alumnos, os rapaces en bibliotecas, en parques, en sitios, en lugares donde pudiesen estar en contacto. Non sei como vedes vos este sistema, si sería factible, que vos parece estudar dentro da casa sin ter que ir á escola. Ninguén ten ninguna opinión. Seríades capaces de estudar na casa sin ter que... De xeito, cada un estudaría cando quixera. Podes estudar pola mañá, pola tarde, a mediodía, pola noite, e cada un sigue o seu ritmo. Cantos de que seríades capaces de facer iso? Ningún. O sea, que precisades vir a un centro educativo para que vos ensinen. Non. Pensades que sería factible estudar na casa cada un co seu ordenador Sí. Non hai que madrugar, cada un levántase cando quere, estuda cando quere. Bueno, agora mesmo podemos parecer un pouco futurista e podemos parecer un pouco imposible, pero bueno, de aquí a dentro de 30 anos pode ser que as tecnoloxías avancen dun xeito que ahora nos parece imposible, pero pode ser, e iso sería unha posibilidade. Cada onde podían ir as tecnoloxías. Hai ferramentas, hai internet, hai as intranets, porque eu no libro, aparte de internet, que é unha ferramenta que xa temos, pois o programa estaría a través de unha intranet na que estarían conectados todos o sistema educativo e todos os alumnos. Entón, esas ferramentas que se van a desenvolver de aquí ao futuro, pois son as que eu intento refletir aí no libro. Outra das ideas que reflito no libro é o papel da mocidade dentro da sociedade. A historia, os protagonistas da historia son 5 rapazas e 4 rapaces, e unha característica fundamental, sobre todo das rapazas, é que son moi inteligentes. E iso para min é importante. Quero salientar a intelixencia da mocidade e o papel fundamental da mocidade no desenvolvemento da sociedade futura. E por que as rapaces eran máis inteligentes? Pois os que destas novelas xa vos daredes conta que os rapaces son máis ou menos como os que estades aquí, pero as rapazas son bastante máis inteligentes, non? Teñen outras inquietudes, teñen outras... Iso fíxeno a propósito porque
hai outro aspecto do que quería salientar, era a importancia da muller dentro do desenvolvemento da sociedade futura. A muller, eu penso que até o de agora estuvo moi apartada de todos os centros de poder, de todos os centros de investigación e de todo, pequenas excepcións, non? Pero a sociedade levamos 21 séculos de historia recente, é unha sociedade patriarcal, non? Está toda desenvolvida a través dos homens, non? Eu penso que o futuro é das mulleres. Xa vedes hasta onde nos levou esta sociedade patriarcal, no momento que estamos agora, e a forma de salir, eu penso que ten que ser un futuro, o papel das mulleres ten que ser fundamental dentro de todo este momento. Por iso lle dou importancia non só á inteligencia da mocidade, sino tamén o papel das mulleres dentro da sociedade. Hai outros aspectos da novela que teñen que ver, co que decía Dani, da interrelación entre as ciencias, as letras e, en xeral, a ética, non? A forma en que a vida e a sociedade non é compartimentalizada, non hai ciencias por un lado, letras por outro, sino que está todo unido, e máis cousas influen nas outras, non? Entón, nese sentido, pois, hai bastantes ideas que se poden desenvolver e que se poden tratar na aula en que vos podedes debater. Non sei se tedes alguna pregunta que facer, para que non sea tan aburrido o discurso. Tedes algo que preguntar sobre a trama ou sobre a escrita ou sobre o papel da... Si que teñen, o sea que por favor levantade a man. Pero se non teñen, ninguén ten ninguna dúbida. A ver, que vos sorprendeu da novela? Alguna cuestión que foi o que vos parecera? Ou algo que non quedara claro. Claro. Ana tiña por aí unha pregunta, non? Ana quería preguntar polo final. A ver, fai a pregunta, Ana é o rapaz de o final, bueno, hai, como vestes, hai para rematar, para darlle un remate coherente á trama que eu estaba desenvolvendo, tiven que inventarme cousas, non? Que iso forma parte do proceso creativo dun autor, non? Inventeime un sistema de numeración e inventei un tempo que non existe, que sería imaginario. Todas as novelas todas non, pero moitas novelas de ficción científica, pois a xente está acostumada a que falen de viaxes no tempo, de datos de gusano que entran, saen, cara ao futuro, cara ao pasado. Bueno, eu tratei de que a miña novela fose coherente, todos as propostas, todo o que se di na novela ten que ter unha base, ten que ter un fundamento, ten que ter un sentido real, ainda que sexa, ainda que nos pareza sorprendente, non? Entón, eu entendo que as viaxes no tempo son imposibles, por tanto non podo meter na novela unha viaxe no tempo, porque iso é imposible. O tempo